tal, señoras e señores? Son as 6:28 da tarde. Como cada tarde estamos en directo na televisión de Galicia, como cada tarde estamos no Voltas co Prato. Antes de dicir o das redes sociais, o primeiro que teño que dicir é grazas. Grazas por vernos todas as tardes, porque onte volvemos ser líderes na nosa franxa, así que moitísimas grazas a todos e a todas por vernos. Este aplauso do plató do Voltas co Prato é para vostedes. Así que moitísimas grazas. Gracias. E se aínda non nos seguides nas redes sociais, por favor, seguídenos. Xa que nos vedes, seguídenos, facedes ese favor. @Voltas co Prato e temos penduradas todas as receitas que facemos todos os días do ano e que fan dúas persoas maravillosas. Que pase, por favor, Xulio Mato e Merchi Rodal. Un aplauso para eles. Como estamos? Muy bien. Ben? Moi ben. Temos con nós hoxe a mestra raíña das tortas, Merchi Rodal, e está Xulio tamén con nós. Sí, eu veño de Atrecho. Ves de postín, non? De relleno. Estás como... De relleno. Estás como o espantapaxos. De relleno gañador. O espantallo Xulio Mato. Bueno, pois, para que sexa difícil Que malo, para que Xulio malo. Mato... Sí. Para que Gratuito. sexa difícil para Xulio Mato, hoxe vamos facer unha sobremesa. A ver que é o que nos trae Ana de Cenlle. No te tengo miedo. Hola, son Ana, veño de Celle e veño a explicar como se fan as tortas de guitiriz. Preparamos o forno a 200 grados, por arriba por abaixo, batemos o azucre, a manteca, un batidor de varillas, separamos as xemas das claras, engadimos a fariñas e o lévedo, peineirados, botamos o anís, a reladura de limón, montamos as claras e incorporámolas a un recipiente destes dos bizcochos. Teñen un burato polo medio. Damos toda a masa, tapámolo con un papel de aluminio, metémolo ao forno 30 minutos, 180 grados. Botámoslle azúcar en polvo para decorar e listo para comer. E queda riquísimo, Ana. Queda riquísimo, porque hoxe falamos da torta de guitiriz, que é unha torta moi particular que temos en Galicia, non, Merchi? Sí, moi Que nos gusta, tradicional. moi tradicional. Sí. Que nos gusta moito e que é moi fácil de facer e que ademais ten unha cor espectacular. Está. Leva fariña milla, o sea, que leva millo, que é algo moi do país. Non sei que vas facer ti. Eu vou facer exactamente o que dixo Ana. Exactamente, ademais, exactamente. Xulio, está cho poñendo complicada porque... Sí, porque eu non. Vale. Digo porque, sobre todo, como ela é a mestra absoluta... Deusa. Deusa das tortas. Ou baixou. Non, sigue sendo a deusa das tortas porque sempre che gaña. No. Bueno, casi sempre. No. Casi sempre. A ver, que vas facer ti? Pois me vou aproveitar unha torta de guitiriz que me sobrou de onte unha ou resesa. no tronte. Sí. E vou facer unhas sopas de burro ou cabalo, dependendo da zona, cansado. Ai, que guai! Sopas de cabalo de burro canso, que é algo tamén super típico e tradicional. Hombre, eso é de máis... toda a vida. Eso é máis de casa con a lareira. É verdad. Bueno, eso é máis de caso con a lareira, como dicía Xulia, un planazo para este venres, así que, señoras e señores, cociñamos torta de guitiriz. No Voltas co Prato marchamos co burro canso Xulio Mato. Veña, vamos a... Pois estou un pouco canso, xe. Así que, mira, o grande Kim está con nós que outra vez no Voltas co Prato, que maravilla. Este señor cando vai traer unha receta? Este señor ten que vir. Por que- qué? A ver. Falo máis con Kim que con muller, eu xa. A mí pasa, Bueno, non é? mira a torta que me sobrou. Sabes Aquí que pasa? está Que esta torta. éramos dous solos. Entón, Claro. claro, isto é farta, como ten manteca, como ben dixeron. Iso é un prato que farta. É que Entón, a mí o que me chama a atención é que che sobre. Claro, pero, coño, porque farta, perdón. Porque, moi ben. Porque farta Farta. moito. Entón, que facemos? Pois unha maneira boa de recuperalo, Sí. eu voulle dar un par de usos diferentes, pero un deles vai ser utilizar a torta a modo de pan, que como se facían as sopas de burro ou cabalo cansado, como le chamamos, de burro ou de cabalo? Como queires, as dúas, vale. Burro canso. Burro canso. Sí, burro canso, sí. Pois veña, Que é duro. máis noso, verdade? É máis noso. de andar Más por que casa. cabalo somos burros, Bueno, nosos, pois, sí. entón o que vamos a facer é utilizar esta torta no sitio do pan. Moi ben. Entón, para empezar, Pois veña, como se fai? me por aquí que Dalle te aí. explico o que teño, mira. A fórmula tradicional é viño tinto, azúcar e canela. Vale, que é o que temos Entón por vamos aquí, a utilizar non? viño tinto, azúcar e canela, moi vale? ben. Entón vamos a botar aquí un poquinho de viño tinto. Na tixola, vale. Sí, na tixola, porque vamos a deixar que reduza aí. Porque o que quero é que caramelice un pouco, vale? Vamos a botar. Encéndocho? Sí, dalle a tope, ademais. Isto queda super rico, vamos a botar con unha de canela chegaría, pero como vai estar pouco tempo, vamos a botar dúas para que lle dé sabor, vale? Vale. E azúcar, sin medo. Por que pinta isto? No, É o de Merchi, sí, é o de é Merchi, Merchi. está pitando. Merchi, Está está aparcando. pitando a vitro, por favor, Está trátame aparcando. con cariño. Está aparcando. Está aparcando. Vale. Entón, ahora damoslle caña aí e deixamos que reduza, vale? Perdón, botaches de azúcar. Azúcar o e viño a canela. más a canela. Eso, e agora damoslle a tope para que reduza, porque queremos é que nos rebaixe un pouquiño. E vai tamén caramelizar, igual, non vai quedar moi doce. Vai quedar doce. Caramelizar, imos caramelizar
outra cousa que teño aquí, que é pexego. Oh, isto é pexego. Teño pexego, que é un trocino. Sí, un cacho, porfa, que está moi rico, pero un pequeniño. Así. A ver, está na boa. Home, claro. Mira, vamos cortar así en láminas. Pode costar. Estas láminas vámonos ir pasando por ese viño, simplemente sumergilas no viño e vámonos caramelizar aquí con manteiga e azúcar. Moi ben, Vai ir por riba, van ser unhas sopas de burro un poquinho máis preparadas para unha festa, porque isto, inda que sea un orixe humilde... O sea, que tipo as sobras nunha festa. No. Eu disfrazo algo tradicional para a festa. Vale, moi ben feito. A xente da casa que nos chame, 664-483419, o teléfono da Voltas co Prato, queremos saber se comedes torta de guitiriz ou se facedes sopas de burro canso, como as que temos aquí, ou se aprobastes algunha vez, que seguro que a xente da casa probou unas moitísimas veces. Estou segurísimo, ademais, antes Xulio dábase aos cativos. Sí, claro. Dábase aos cativos. Pero esas cosas non se debían perder, sabes por qué? A ver, coméntame. Porque dormían unha siestas maravillosas. Vale. E agora nin durmen os nenos, nin durmen os pais. Vale, pois chamádenos a Voltas Comprado, tedes aí o teléfono e recordade que repartimos cartiños como todas as tardes, 50 euriños dunha vez. E 50 doutra. Repitio, 50 doutra. Moi ben, marchamos ca deusa das tartas. Imos con ela. Poñede, por favor, poñedemo... Ahora. Deusa das tartas. Benvido, cañotas. Que tal? Como estás? Moi ben. A única religión que profeso é a da deusa das tartas. E que desexas? Que desexas? Si que eres imparcial, É o que quero, unha torta. Bueno, Xulia, é o que hai. Joder, que desgracia. Sabes o que temos aquí? Ostras, iso parece manteiga de vaca, non? Sí, manteiga de vaca. Como Sí, todas cocida. moitas das receitas tradicionais que temos en Galicia, en lugar de empregar manteiga, pues utilizan a manteiga cocida. Entón, dámelle un aroma diferente. Aí vai o azúcar todo. Aí vai. Aquí vamos a mesturar o azúcar coa manteiga de vaca. Podería ser manteiga normal, Pero non con queda manteiga igual. Non queda igual. Porque sabes que pasa? Que queda como máis zumarento, non? Queda máis aí... Máis aromático. Máis aromático. Por certo, a xente vai ver aí as cantidades, vale? Tedes aí as cantidades por se as queredes anotar, vale? Para a xente da casiña. 200 de manteiga de vaca cocida, Correcto. 280 de azúcar e aquí batidos ben. Un ratiño, un par de minutiños. Vale, canto máis batamos, mellor. Se non temos manteiga cocida, podería ser o dito, podería ser con manteiga. Bueno, pois creo que chegou o momento de que veña a nosa convidada de hoxe e que vexa o que temos aquí preparado para ela. Así que pase, por favor. Ana de Cenlle, un aplauso para ela. Hola. Que tal, Ana? Ben. Como estás? Moi ben. Ben. Bueno, así que torta de guitiriz. Sí. Gústache? Encántame. Encántache? Sí. A min e a miñas aboliñas encantan. Ai, Estou sí. nerviosísima. Pois veña, vamos ver o que está facendo aquí a nosa querida Merche. Veña, arrímate adiante. Por un A ver. lado teño as claras montadas. Sí. Eu vou facer exactamente o que dixeche. O que me Nin vou cambiar nada, ningún pelo, ninguna señal. Ningún gramo de azúcar. Nada, Nada. tal Por cual. un lado montadas as claras, por outro lado batida ben a manteiga de vaca co azúcar e agora estou botando as xemas unha a unha. Buah, xa non parece manteiga de vaca cocida. E mira ese colorciño que é o mesmo que teñen as tortas despois por dentro, ese colorciño a ovo tan bonito que ten. É que queda unha cor moi distinta, por exemplo, a bica ou algo así, Sí, non? sí. Queda como máis amarelo. Más amarillo. Polo sei. millo, pola manteiga. Claro, o millo. É que, claro, despois leva fariña milla, que son a pasada, Sí, mira, aí está a fariña. Ademais, hoxe pusémoslle a amarela. Esta é a fariña, mira, fixadevos, Esta é a fariña milla, e esta é a triga. 170 de cada, creo, non, Sí, Merche? a mitad, sí. Milla, triga. E Perdón, despois- sí, milla, triga, sí. E despois un pouquiño de lévedo. Este é un Ah, sobre, vale. botaremos a metade. Vale. Mira que guai. bonito quedou, ves? Mira, Que está boa super pinta. chula. Está moi bonito, Fixadevos. Non me digades que non o comedes xa así, así, xa para dentro. Agora temos que peneirar as fariñas xunto co lévedo pouco a pouco e, alternando, incorporar tamén as claras. Perfecto. Precisas axuda, queridísima deusa das tortas? Eu creo que vou a ir indo. Se preciso axuda, chámote. Pa unha vez que quero axudar. Bueno, veña, axuda. No, sí, no. Sí, preciso axuda. No. É imprescindible que me axudes. Entón, sí. Ana, descúlpame, estou axudando a deusa das tartas, vale? Mira, vamos a ir 170 poñendo... de... Quítame, mira. Oremos, todos Oremos. xuntos. Un pouquiño de cada. Mira, quédache mellor. Se cunha man lle das toquiños Ah, así, vale. mira, así ves. Un pouco de xeito, un pouco Sí, de sí. xeito. Vale. A ti axúdenche na casa ou falo ti, Ana? Eu con meu marido, Ah, ves? que son cocinillas.
Pois eu non son marido de Merchi, pero tamén Nacho. E tampouco eres cocinillas. Tamén non son cocinillas, tampouco, é verdade. Pero mira que ben peneiro, Mira, eu por baixo vou, mira, mesturando así. Isto sería ideal. Si queres quedar aquí ir xa todo o resto do programa, non hai problema, vale? Vale, só isto, non? É o único que precisas. Eu, se molesto, vou marchando, No, Xulio, tranquilo, que xa vamos contigo agora. No, cando queiras. Non tes compromiso, Ala, deixamos aquí a Merchi. Si, eu sigo facendo o mesmo, peneirando e incorporando as Que quede claras. aquí peneirando e incorporando. Marchamos con Xulio Mato, veña. Arrímate aí a Xulio. Hola. Moi ben, Cañetas, chega xusto a tempo. Mira. Para queimado o caramelo. No, caramelo, isto é azúcar e manteiga. Vale, E como ves, que guai. empezou a dourar e agora xa está. Pero chegaste xusto a tempo. Cheira ben. Se tardas un poquinho máis, liarme a parda. Isto que dixetes que era manteiga e azúcar. Nada Non me máis. preguntes máis que se me vai queimar. Vale. Mira, Perdón. e aquí teño o peixego que pasou polo viño con azúcar, vale? Guau, iso vai estar Vamos boísimo. ir botando e vamos ir cocinando un poquinho aí para que caramelice. Ana, que? Esto- Que aspecto che ten? Mira, eu o que vou facer son unhas sopas de cabalo de burro canso, aproveitando a vosa A torta de guitiri resesa. tan rica que vamos a imaginarnos que está moi resesa, vamos a retirar xa para que non se nos pase o azúcar, e con este viño cortamos esa cocción tamén Ala. Buah. e deixámoslo. Xa se Que ben comía arresa. así, É que Diana que xa se comía así, é certo, isto vai ir, para que vos fagades unha idea, vai ir un trociño da torta mollada no viño, enchopada no viño con azúcar e canela, amazada por riba, Vale. e despois unha sorpresiña. Dúas sorpresiñas, unha que estou facendo con unha terra desta torta resesa, Sí. que vai ir acompañado dunhos frutiños roxos, e despois un toque de frescor. Entendo que na tixola da dereita, por exemplo, na tixola na que teño tes viño, o viño sigue Está reducindo, non? porque queremos que reduza, sí. Canto che ten que reducir? Canto tempo máis ou menos? Hasta que espese un pouquiño, que xa Vale, empeza a este espesar, de ves? aquí. Uns minutos, non é que bota mañá. Entendo que isto xa o retiraches porque senón vais a che Eso pasar, non? retirei, sí, xa o Queima retirei, sola. de feito xa vou escurrir, porque simplemente queremos que colla caramelo. Moi ben, pois, Ana de Cenge tenme que dicir se tes algunha preferencia de momento ou non te molles. Vou esperar ao final. Pa Muller probalo. prudente. Muller prudente. Bueno, Muller precavida. é precavida, que vale por dous. Bueno, pues vamos a pedir a Ana que vaya á cadeira dos sufridores, despois chámote, vale? Vale. Un aplauso para Ana de Cenge que está con nós con a volta esco prato, traendo torta de guitiriz. Atención, porque Xulio Mato está nos chamando de guitiriz. Ui. Está nos chamando... Eu a miña compreina, Vale. Vanessa, que tal? Boa tarde. Hola, boas tardes. A ver, ti has de guitiriz, non? Sí, Vale. Algúnha vez aproveitaches a torta de guitiriz, o voso biscoito, para facer o que está facendo don Xulio Mato? no, porque nunca quedaron sobras. Eso é o que digo eu, Vanessa. É que eu calculei mal, Vanessa. Eso é o que digo. Como lle pode sobrar? Como lle pode sobrar? En calquera caso, vamos de deixar que lle sobre. Pero non tiro, No, xo sei. No, non se pode tirar ese pecado. Eso xa sería peor. Por eso, eu pecados nada, eso cañota. Ese departamento levou cañota. Bueno, Vanessa, contanos, imagino que a que está facendo Merche é estilo tradicional da vosa zona, non? Sí. Sempre se fai así? Sí. Aí vai Merche, mira, para enseñar. Aí o tes, vai ben, ten boa cor ou ten algo que mellorar, Merche? Está perfecta. Grazas, Vanessa, grazas. Moi concreta, Vanessa, pero moi directa, Sí. Moi concreta, pero moi directa. Bueno, Vanessa, mandámosche un bico moi grande. Facede moitas tortas, por favor, en Guitiriz, que están riquísimas. E vémonos cando queires por aquí, vale? Vale, pues moitas gracias. Nada, Veña, a vos. Un saludo, chao. Chao, Vanessa. Hasta loguiño. Chao. Ai, entre as tortas tradicionais galegas, a de Guitiriz é unha das máis recoñecidas por dereito propio. E cales son os seus sinais de identidade? Imos ver. Para empezar, o asunto da fariña. Leva triga e milla, e tamén manteiga cocida de vaca, ademais de ovos, azúcar. É curioso que en algúns casos aínda lles gusta cocela dentro dunha pota, facéndolle o seu característico buraco cun vaso pois que lle poñen no medio. Xa sabedes, se non tedes moldes na casa, probade con este sistema, pois que o resultado, polo visto, é moito máis húmido e esponxado. Haberá que achegarse a Guitiriz e consultar cos expertos como a Vanessa. Outra opción é cociñar as nosas propostas. Xa nos contaredes que vos parecen, están, como sempre, en
@voltas co prato. Incluso este experimento de Xulio, vamos poñer aí, Imaginade que vos persoas sopas. Vaiche encantar, cañotas. Espero que sí. Sí, espero que ti sí. xa sabes como vai. Mira, A ver. biscoito cortado uns trociños así de centímetro e medio aproximadamente. Ajá. E metémolo no viño quente, porque isto tomase quente. Claro. Entón, claro, pois o viño ten que estar quente. Ves como xa espesou un pouquiño, que parece Sí, xa sí. case un xarope. Sí, sí. Entón, agora vámoslo empapar polos dous lados. É unha pregunta, a canela aromatiza moito o viño? Sí, dalle un Nótase, dalle un dalle toque aí, toquiño. sí. Ala, ademais está como viscoso, claro. Claro, está espesito. Espesiño, sí, o viño. Pero que mira, pasa? mira que pintaza, Guau. Colle todo o sabor do azucre, do viño Sí, moi ben. da canela. Está recollendo cable ou me parece a min? No, Ah, vale. eso xa máis. Ti avisa, por... Eso, o sea, Vale, quero gracias. dicir, vai estar rico, eu non digo Claro que non. que vai Vai estar rico, pero Vale. de momento teño que meterme Vale, mira. contigo. Que Mira. guai, que rico. Ves? Mira como está xa enchoupado. Ai, sí. Vale? E aquí teño, como ves, o pexego e aquí o caramelo que quedou. Entón aí vamos botar unhos arándanos Arandos, moi e ben. unhas frambuesas. E Moi vamos dar lume. E cando licuemos, vamos facer unha pasta co polvo. Co restos que lle ca quedaron, area que ves? temos da... Cos restos que lle quedaron da torta de guitirí. Bueno, Xulio, eu creo que podemos repartir cartiños, non? Pois veña, que Apetece, é veña. viernes, hai que Vamos gastalos. alá. Como se chama a elaboración de Don Xulio Mato? Sopas de burro canso. Si din sopas de cañotas canso ou sopas de Xulio canso, vale. Sí, non? Igual aí temos que poñer 10 euros E por riba. poñemos nós tamén. Como se chama a elaboración de Xulio Sopas de Burro Canso? É o que buscamos 664 4834 19. Chamade ao Voltas co Prato porque repartimos 50 euros e creo que mañá é o último día do mes. Así que veñen... Veñen de Estamos maravilla. do último mes de setiembre. De setembro, da costa, da subida de setembro. Eso é horroroso. Sí. É horroroso. Ti non te rapaces, pero os que temos Pero é teño dous horroroso. gatos que tamén gastan. Sí, en libros, non? Vamos comerche rodal, veña. Ai, é que me encanta o Kim, por favor, de verdad. É que pido, por favor, que fagamos o posible porque veña Kim traer unha receita a este programa, Merche. Kim, vende cando queiras. Kim, vente. Prometémosche que probarás biscoitos e cousas ricas. Porque as farás ti, non? E Xulio tamén. No. Gracias, Incluso Merche. Begoña, incluso Bueno, Fanny, sí. Vale. Menos vale. cañotas que non... Veña, dalle aí. Mira que bonito o amoado, vedes? Que chulo. Ao final de todo, incorporeille as claras a punto de neve, Ajá. por eso está tan esponxado. Guau. E no molde puse un poquinho de manteiga, e en lugar de poñer fariña, puse en azúcar. Claro, imagino que o das claras ao punto de neve é o que fai que sexa tan esponxoso despois, non? Porque sí. entrou moito aire. Batemos moi ben a manteiga, batemos as claras, ao final eso todo pois influye. Claro, canto máis batas, máis aire colle, é máis Mira que esponxoso. pintaza, Agora ao forno. Bueno, que pinta. 40 minutos a 180 graus. 40 minutos a 180 180 graus. graus. Non temos 40 minutos, pero Fas masia. inventamos masia. neste programa. 40 minutos, metemos Aí. iso, 180 graus. Fundiuse a luz. Bueno, non pasa nada. Da igual que vamos facer maxia, Vale. Tampouco pasa nada. Fundeu Vale. salud. Agora vou facer unha cobertura de chocolate. Moi ben. Chocolate, nata e un poquinho de caramelo. Mira, podo repartir cartos, deixes? Como queiras. Vale, pois vou con Xulio Mato, veña, imos por aquí a repartir cartiños, a ver. Veña. Queres saudar ti, a xente? Sí, claro. Hola, Santiago, boa tarde. Boa tarde, Xulio. Que tal por Cangas? Fai sol? Pois un sol radiante, Xulio. Que sí, que é de Cangas. Son de Cangas, sí, Hola, conozco Santiago. a Merchi tamén a conozco. Hombre, seguro. Somos veciños. Estás postulando para a alcaldesa de Merche Cangas. Rodeira e eu son da Capilla do Espírito Santo. Ah, dai ao lado. Do lado onde tes os negocios, sí. Oi, che Santiago, se por un Di. casual se presenta ás eleccións Merche Rodal, ti darlle o teu voto. Pois depende, eu valoro baixo os meus conocimentos o que faga cada un. Entonces, Santiago, non me mintas que se llevas ao meeting e che pon pinchos das súas tortas, ao mellor xa a votas. Ou non, esa é así. Veña, vamos alá, anda, vamos alá. A ver. Por os 50 euros, como se chama a elaboración de Xulio Mato? sopas de burro. Moi ben. Moi ben. Burro que? De burro cantado. Moi ben, aí está, claro, maravilloso. Pois, parabéns por eses 50 euriños e xa sabes que podes pasar a visitar a Merche cando queiras, Gracias. Vale. Sí, sí, sí. Veña. Enhoraboa polo programa que tedes, moi amables. Gracias. Moitísimas gracias, Santiago, a ti. Gracias, Moitas gracias, Santiago. Único grande. Chao, chao. Chao, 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 chao. Mira, cañatas. Xulio, que che falta? Mira, teño as miñas migas cos froitos, como ves, Sí. que xa os saltei e os separei aquí. Entón Qué temos rico aquí vai estar isto xa, eso, é que solo isto xa
Solo isto xa É é... que só comes así a paladas. Solo isto xa é gañar. Isto é gañar xa. Xa che caen porque queren escapar É que, pa boca claro, da xente. Pa tú Pa aí, boca va, da xente queren Mira, isto vamos escapar, a poñer é pa aquí. increíble. E agora con isto o que facemos é... O lado, mira, este é o prato, noso sí. prato. As túas sopas. As miñas sopas, e vamos a poñer por aquí. Bueno, estou alucinando porque lle está quedando precioso. Estánlle quedando preciosas as sopas de cabalo canso a Xulio Mato. Vale. Entón, mira, ahora aquí encima desto vamos a colocar o pexego acaramelado que temos aquí. O máis bonito é que non se parece nada ás sopas de cabalo canso tradicionais. Eu dixen que íbamos a facer unhas sopas de cabalo para unha festa, vale? Sí, son Esto de é- festa, porque claro, vaya isto prato sirve máis para aproveitar este biscoito maravilloso ou calquera outro, Sí, sí. Calquera outro que teñamos por aí, que a ser posible que sexa o máis caseiro e o máis rico posible para que nos quede isto rico tamén. Mira, eu creo que... Entón. Espera, no, Xulio, espera un segundo. Vamos pedir un forte aplauso porque isto é unha maravilla para Xulio Mato. É que... Pois aplauso merecido porque ainda lle falta o xeado. Que mira, vou enseñar un truquiño para facer unha bola de xeado cunha culler e que non se chagar. Necesitamos agua quente. Vai te sorprender, pero sei o truco. Pero conta. Xa sabes, sí? Sí. En serio? Sí. Bueno, pois mira, e agora vimos para aquí e damoslle así, que xa nos vai quedar Ves que despegadiño. Ves. Vamos a sacar daqui Perfecto. o cazo para que se vexa ben E na vamos casa. a poñer Aí está. aquí para que non nos baile un poquinho tamén de argamasa desta que fixemos. Bueno, E xa temos... isto sí que é un tachán. isto é un tachán, como o mundo. Aí está, don Xulio Mato. É un postrazo, Para ser Merchi, a deusa dos doces e das sobremesas, hoxe ten a Xesucristo ao lado. Así que a ver que pasa, Cuidado, Teléfono afectados. Cuidado, vamos con Merchi a ver que pasa. Mira, puxen a ferver a nata. Teño a mesma cantidade de nata que de chocolate, vale? Ferveu a nata, apaguei o lume, botei o chocolate e agora, mira, o chocolate... Isto vai ir por riba do da tua biscoito. torta de guitiriz. Sí, isto así. É que isto leva chocolate, dos claro, a mí xa... Isto é riquísimo, Xa me estás chocolate e gañando. nata. Ben. Ademais, hoxe, para facer unha... Chámase ganache isto, pero bueno, nata con chocolate. Cobertura de chocolate. Cobertura de Na chocolate. casa de todo o mundo. Imos botarlle 12 de leite. Bueno, Unha cullerada. unha Entón vamos a darlle- pedazo cullerada. Vaille quedar un sabor así... Vas a notarlle aí algo diferente. Que rico vai estar iso, Merchi. Isto é boísimo. E tes aí cacahuetes, non? Sí, para adornar por riba. Bueno. Pois mira, mentres ti remates de remexer, eu vou falar con Ana, vale? Vale. Veña, imos falar co público da Voltas co Prato, imos falar con Ana de Cenlle. Dámoslle un aplauso, por favor, Ana. Vamos alá. Hola. Me pongas nerviosa. Non dixe nada. Pero por qué? Póñete nervioso? Sí. Bueno, eu son nerviosa xa, de por sí. Pero non che vou fazer ninguna pregunta comprometida. A ver que preguntas. A ver, o único que che vou dicir é que vas ter todo o peso e a responsabilidade da Televisión de Galicia sobre quen vai gañar o programa de hoxe, pero nada máis. Vale. Pues, Pouco... tampouco é pa tanto. Nah. Sabes que eles despois teñen os coitelos de traballar, teñen os despois eles. Vale. A saída. Vale. Pero, sin presión. Sin presión. A ver, contame, que che parecen as receitas? Moi ben. Sí? Sí. Gustanche? Sí, teñen boa pinta. Sí. Ainda non te mollas, non? No. Bueno, pois terá que vir probar. De momento vamos dar un aplauso e vamos con Merche Rodal. Veña, aplauso para Ana. Mira, que maravilla o que ten aquí Merche Rodal porque lle quedou preciosa a torta, coa súa cobertura de chocolate. Por riba, que isto pode ser para un día especial. 12 de leite, chocolate, Que nata... pasada. Así. Non se fiaba moito o resultado, por iso lle bota chocolate. No. É por poñelo un pouco de festa. O resultado do biscoito está riquísimo. Mema. Tal cual, sin chocolate, de verdad. Mema. Julio, ahora probas, Que pasada. Que E agora, pasada. bueno, deixamos por aí. E por adornar un poquinho máis, simplemente os cacahuetes. E por se acaso puxo un pouco máis de chocolate aí Para no plato. mollar aí. Por se acaso. Para mollar. Por se acaso, para mollar. Bueno, está Merchi adornando a súa maravillosa torta e imos coa pregunta de concurso. Imos alá. Que dúas fariñas leva a torta que fixo Merchi? Fariña triga e fariña milla. Non é difícil. Non é Vístela na difícil. casa 150.000 veces, tanto unha como a outra. Que dúas fariñas leva a torta que fixo Merchi?
Fariña triga e fariña milla. 664-48-349, chamade 50 euriños en xogo e chegou o momento de que veña a probar Ana de Cenlle. Un aplauso para ela. Pasa por aquí. Xulio Mato. Atención, aí está. O chocolate é para mollar aí. Ai. Tarde de venres de lambetadas. Empezo. Cando queiras, Ana. Cando queiras. Está nerviosa, dime, empezo. Sí. Dalle, sin... Veña, dalle cando queiras. Aí está probando esas sopas de cabalo canso ou de burro canso que fixo Xulio, esa reinvención, que é todo aroma, arrecendo, verdade que moi ben, moi ben solucionado, Está moi Xulio? bonito. Estou sorprendido, o prato é moi bonito, moi bonito. Tens que mesturar todo, probar todo así xuntiño. Próballe aí tamén todo, próballe todo, claro. El sí que fixo unha volta ao prato, Fixo unha volta. Eso foi unha volta, A torta de guitirí. Doble mortal. Sí. Bueno, estamos a venres, así que veñen estas receitas moi ben para a fin de semana, por se queredes probar na casa ou facer cos cativos e as cativas, son moi interesantes e son sinxelas de facer. Buenísimo. Está bo? Está bo. Podo levar para casa, non? Imos a Bayona. Sonia, que tal? Boa tarde. Hola, que tal, cañotas? Como estás, Sonia? Compañía. Moi ben, aquí, sentada ca abuela, tomando nota das receitas. Pois así me gusta, moi ben, claro que sí, moi ben. Pois veña, a ver se levades 50 euriños para Bayona. Que tipo de fariña ou que dúas fariñas leva a torta que fixo Merchi Rodal? Fariña triga e fariña milla. 50 euriños que marchan para Bayona. Moi ben. Oiches, ti quen crees que pode gañar dos dous? Calquera dos dous, eu comiría os dous, No, xa. Porque os dous teñen boa pinta, verdad, Sonia? Pois sí. Bueno, pois quedade anotando e se non xe sabedes que están nas redes sociais, vale? Moi ben, gracias. Veña, un bico, gracias por chamar. Chao. Hasta loguiño. Chao. Chao. Bueno, Ana. Tampouco estás tan nerviosa. No, yo soy nerviosa de por sí, ya te lo Sí, digo. vamos alá. É unha reacción que temos todos con cañotas. Pois imos alá. Ana de Cenlle, despois de probar as dúas receitas do día de hoxe, quen gaña o a voltas co prato? Don Xulio Mato! O burro! Don Xulio Mato! Gañou o burro! O burro contra Deus, a raíña das tortas, pois ao final gañou Don Xulio Mato. O burro, as súas sopas de burro canso. Bueno, señoras e señores, moitísimas grazas por estar aí todos os días connosco, vendo as receitas, vendo o programa. Vémonos o luns con máis receitas. Feliz fin de semana. Queden coa actualidade, queden coa Hora Galega. Chao. Hasta mañá.